vai secar, porque hai tanta calor humana, verdad? Vamos a secar. Veña, vamos alá. A ver que botes ben. Ajá. Ah, que sorpresa. A ver que máis hai. Que pon aquí? Ra, como vai a ra? Ruac, ruac, ruac. A ver... Déixame pensar... Outra palabra vou formar, a ver? Sí. Papás, mamás, quen subiu a pereira a comer peras? Ou que veis? Ah! Pois mirade que cousa. Saben moito mellor na árbore que abaixo. E iso foi, según o que me contou a miña avoa, o que máis lle gustaba facer a un neno da miña aldea que lle chamaban Pedriño. Pedriño encantáballe subir a pereira a comer peras. E un día non sabedes o que lle pasou. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, oh! Hola! Unha lola, te la catola, teño que ir a escola. Unha lola, te la catola. Oh! Mira pa aí! Que peras tan ricas! Non, que teño que ir a escola, Unha lola, te la catola. A que deben de estar riquísimas, Non, que teño que ir a escola, xa o día miña nai. Vamos alá. Unha lola. Veña, va. Vou subir un ratiño na máis, A comer unha ou dúas. Vou. Cultura todos os días.